Camiño novo do vento hai unha pomba dourada. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. 24 de xaneiro de 2019. Miña querida familia, quérovos moito. E tamén a miña madriña, porque me sentades no colo, enseñadesme os porcos, os polos e as galinas, e os galos tamén. Chao. José Manuel. Verde olivo. Canta o luar e o mencer en frauta de verde olivo. Querido papá, quérote moito. Prepárasme moi ben a merenda. Moitos bicos, Inés. Namorala, meu amigo. Sigüeiro 24 de 2019. Querido papá, mamá, abuelo e abuela. Quérovos moito, moitos abrazos e bicos. Aaron Zendal Andrade. De flor recente, cousas de recén. Querido Paco, Paco, fuches o mellor profe da miña vida. Quérote moito e bótote moito de menos. Un bico, Abril. Quen puidera namorala. Querida mamá, escríboche para bicos, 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 bicos. Oliver. Tamén ten sombra de sombra e andar primeiro. Sigüeiro, 23/1/2019. Querido avó, escríboche esta carta para dicirte que che quero moito. Ti eres o meu único avó e nunca quero perderte. Gústame moito cando estamos xuntos. Estamos ca excavadora, imos de vacacións e moitas cousas máis. Non te olvides nunca, eres o meu avó favorito. Moitos bicos, Pablo. Sigüeiro, 23 de xaneiro do 2019. Ola, Patio. Escríboche esta carta para agradecerche que me recibes os 5 días da semana pola mañán. Se chove, abrígasme, permites que xoguemos, fagamos festas, tes auga para apagar a sede. Por todo isto e moito máis, estamos contentos por ter un patio como a ti. Un saúdo, Ica. Querido papá, quérote moito. Desde que era pequena, por todo que xogas comigo, ti enseñáchesme a xogar a fútbol, a ir en bici e tamén xogar ás bonecas e facer vestidos para elas. O que máis me gusta é facer volteretas na cama e todos os bicos e apertas que me das pola noite. Quérote moito, papi. Quéroche cantar, Galicia. Querido Xián, son Icía, a túa irmá. Quérote moitísimo, máis do que te podes imaxinar. Se non tivera tantos deberes, estaría todo o día xogando contigo as cousas que ti quixeras. Eu tamén sei que me queres, porque queres facer o que eu fago, queres que che lea contos, queres xogar comigo. Desexaría que sempre nos leváramos así de ben e nos quixéramos tanto. Unha manchea de bicos, Icía. Querida avoa, eres unha persoa moi especial para min. Porque me axudas, paso ben contigo, contasme historias de cando eras pequena. Eu sei que sempre me apoiarás, sea para ben ou para mal. Axúdoche na horta e as dúas xuntas xogamos cos cans. Traballas moito e moito, e aínda así sempre tes un pouco de tempo para min e para meu irmán, Pablo. Esteas donde esteas, querereite sempre. Cando foi a miña primeira competición de patinaxe, aínda que non estuveches aí, o cariño que sempre me das serviume para relaxarme e facelo moi ben. Chámote todas as noites para falar contigo e preguntarte que tal estás. Non o olvides nunca. Quérote moito. Adriana. Querida mamá, hoxe, como cada día, quería dicirche que eres a mellor mamá do mundo. Todos os días levántaste moi cedo para preparar a comida, facer o desayuno, peitearme, en fin, axudarme sempre que o necesito. Despois, lévasme ao colexio e vas para traballar correndo. Moitas veces vexo que te levantas con dor de osos e non te queixas. Sempre tes un sorriso, unha brinqueta, un bico e unha aperta para min. Por eso, quero dicirche o moito que te quero e todo o que me queda por aprender de ti. Cando medre, quero ser tan traballadora e boa persoa como a ti. Eres o meu ídolo. Gracias por todo o que fas por min. Moitos biquiños, mami, quérote. Todas as mañás soño que un anxo me ven a despertar, que me ven a bicar, e ao abrir os ollos véxote a ti, mamá, Amira. Querido Evo, canda a miña tía, es moi temeroso, pero en min confías. Es marrón como a terra e branco como a lúa. Foches maltratado, pero iso non significa que non sexas amado. Quitáronche o rabo, pero eu ben te trato. Raro eres ti, pero tamén como a min. Ti es tranquilo e tamén pacente. Inda que o pasaras mal, tiveches un bo final. Quéroche moito, Mateo. Mirándote. Os bicos de papel que ti me das. Querida avó, como eres moi bo, vouche facer un regalo. E xa que tes de todo, un poema será dabondo. Aínda que teñas problemas, sempre tes un sonriso na boca. E discutes contra os políticos e deixas todos moi finos. Gústache ir tomar o café e pasear cos animais. Lees todos os xornais mentras a avoa toma o té. Avó abuiño, meu queridiño, oxalá foras eterno e sempre poidamos vernos. Unha apreta moi grande, con cariño túa neta Laura. Para Fernando Monse, queridos papá e mamá, quería vos dicirvos que quero vos moito. Sempre estades aí para axudarme, para levantarme cando callo. Nunca me faltades en nada. Estades sonrientes sempre e moi felices por axudarme. E por iso quería vos dicir gracias. Gracias por axudarme, gracias por soportarme, gracias por sorrir sempre. Gracias. Un bicazo, Elba. A roupa no chan debuxa mapas de illas de amor nas que me atrapas nas noites de verán e de calor.